Que tal? Moi boa noite. Hoxe recibimos a visita do alcalde das Pontes, de Valentín González, dos nosos estudos, sen dúbida con moitos temas agora mesmo que interesará coñecer, que el mesmo comente, ademais, nestes últimos días, neste último mes, realmente que non tivemos o espazo quincenal de entrevista co alcalde, aproveitamos para falar das cos que ocurriron. A fin e ao cabo, non deixa de ser aquel refrán de que di que un vale máis polo que cala que polo que sabe, porque dun xeito se intuía algunhas das informacións, pero claro, non é o mesmo un medio que teña que informar de aquilo que se aventura que unha administración que teña que informar daquilo que se concreta. Por tanto, hoxe sí podemos concretar un dato importante. Boa noite, Valentín. Hola, moi boa noite. E un dato importante que a nave de INSA, porque aquí a coñecemos así, o fío cabo está falando posiblemente da nave máis grande ahora mesmo construída para o uso industrial en Galicia, se non, por aí andará. Máis de 110.000 metros cadrados pasa a ser de titularidade pública. Iso é fundamental para todo o que pode vir detrás, pero o feito é ese. Sí, empezando polo que decías ao principio, que me parece un antecedente máis que necesario, non? Decir, neste bule-bule, ruxe-ruxe que hai permanentemente nas redes sociais, en algún medio informativo, que pois lanza informacións que non son para nada contrastadas, ni se preocupa de contrastar, e despois, no ámbito dos anónimos nas redes sociais, que se dedican pois a mentir, máis que outra cousa, non? A verdade pois acaba saindo a luz, pero no tempo que ten que sair. Efectivamente, unha administración pública non pode estar desmentindo, confirmando, desmentindo as cuestións que está xestionando no día a día, non? É dicir, levamos meses traballando conxuntamente coa Xunta de Galicia e co Estado un proxecto moi relevante e concretamente coa Xunta de Galicia no que se refire á adquisición das instalacións da antiga EINSA, non? Para que? Para darlle un pulo industrial a, como ben dís, unha das instalacións máis grandes que hai agora mesmo disponibles en toda Galicia e que foi, bueno, pues, o que viña buscando algún proxecto industrial, non? Por lo tanto, o feito de que a Xunta de Galicia finalmente adquirira o que é a súa única gran instalación industrial en toda Galicia, pois é unha garantía para as Pontes, non? Porque ao final a Xunta como propietaria das instalacións a intención que ten é poñer a disposición de proxectos industriais, probablemente un proxecto industrial que lle dé valor e xere emprego nesas instalacións, non? Por lo tanto, que este baixo titularidade pública é unha garantía de futuro para esas instalacións e, por lo tanto, para as Pontes e para a comarca, porque, evidentemente, a Xunta de Galicia non compra iso para facer un museo, e que entren 20 personas ao ano. Non compra esas instalacións para ter as paradas, pudrindo, non? Compra as instalacións para poñela en funcionamento e para otorgarllas a algún proxecto declarado estratégico que xere emprego e que seña atractor da creación de emprego na comarca. De todos os xeitos, rompendo unha lanza por dos compañeros tamén informadores, que nese caso sí que teña unha referencia, ou mellor nun boletín ou nun proxecto no que haxa, evidentemente non vamos entrar ás redes, que as manexa calquera e son moi golosas. Si é certo que, claro, cando falamos dun tema destes, o que non hai que ter presa por contalo, pero está aí, porque hai, eu calculo, 4 meses máis ou menos, que estaba por aquí Xestur buscando precisamente naves, buscando opcións, todo iso fixeste escaladamente, pero aí estaba desas tres administracións. Sin dúbida alguna, ¿no? Es decir, dar este paso, un paso moi complexo, ¿no? De procedimento público de adquisición, de oferta pública de adquisición, de tasacións por parte de entidades tasadoras, de negociacións, de tempos, de informes, certificacións. Ao final é unha adquisición costosa e, sobre todo, como digo, de un tamaño e un volumen moi relevante. Insisto que a única nave industrial que ten en propiedade a Xunta de Galicia para dar este uso, e, por tanto, era un procedimento totalmente innovador. Hai que aprender a facelo, hai que cumprir a normativa a hora de facelo, hai que facelo de forma coordinada con todas as administracións para que, de forma discreta e de forma rigurosa, chegue a bon porto como finalmente chegou. Eu, a verdade, é unha nova que esperaba xa hai tempo, e que, cando nos confirmaron o día xa da escritura, que foi o luns pasado, ás 3 da tarde, máis ou menos, na notaría, foi unha gran nova, porque sei o que significa que a Xunta de Galicia seña propietaria da maior instalación industrial que hai agora mesmo disponible en Galicia. Non significa futuro para a creación de emprego nesa instalación, que non é calquer cousa, ten un volumen, un tamaño o suficientemente relevante para que o emprego que se crea aí seña bastante voluminoso, non?
Falabas antes de redes, falabas de meter ruido, non hai moito tempo aquí en As Pontes, precisamente fixéchelo diante do público, fixéchelo publicamente, falabas do bo traballo da Consellería de Industria, daquela houve quen se tirou dos pelos, agora volves a facer algo semellante, falando desa coordenación, volvo aos feitos. En Asturias teña un problema moi grave con que era un dos lugares onde pode ir Indra, hai algo que non ten ali, que non conta agora, falamos de naves concretas que necesitaría, non conseguimos trámites para a tela garantida. Evidentemente o Concello que menos peso ten, as cousas como son, en política industrial, pero sí é importante ir da man e sí é importante remar xuntos. Sí, eu creo que esta é unha primeira das grandes novas que veñen para As Pontes pois, nos próximos semanas ou casi meses. Non? Creo que, sin dúbida, se non hai coordinación entre o Estado, a Xunta de Galicia e o Concello e algunha administración específica máis, é inviable que un proxecto desta envergadura pois, poda ter un bon fin. Non? E, polo tanto, o entendemento, a coordinación, compartir un objetivo que é o ben común, o interés xeral, creo que é inatacable, creo que é a mellor fórmula para acadar os objetivos. Despois as medallas, xa poderá a xente repartir as as medallas da xestión como considero oportuno, non? Pero creo que polo que hai que loitar de verdade é polos resultados, porque o que move o mundo, o que move Galicia, en este caso move As Pontes. Non? Por tanto, eu agradecer de novo outra vez a Xunta e o Estado que estén implicados absolutamente agora mesmo nun proceso de captación e concreción de unha serie de proxectos industriais que son hiperrelevantes xa non para As Pontes, sino para Galicia inteira e que, bueno, está dando un resultado en base, sobre todo, a esta forma de traballar que é a de seriedade, a de tranquilidade e, sobre todo, a de digamos, de pelexar en base ao criterio de interés xeral. Entre eses proxectos, entre esas posibles instalacións en As Pontes, temos o que fala da maior inversión estranxeira en Galicia, eu creo que décadas, posiblemente deste século. Hai que remontar ao século XX para topar unha inversión deste tipo. É certo que non estamos dicindo aquí que ninguén diga ahora ben, non ben, porque non está na vosa man, pero tamén é evidente o interese e tamén é evidente os pasos que se deron nese sentido. Pero, sobre todo, que a xente xa consciente do nivel desta inversión. A nivel estranxeiro, igual me equivoco, non o cotexei, pero me dá a impresión de que, dende logo, que en décadas, seguro. Bueno, eu creo que hai que ir paso a paso. Non? Para min é un motivo de absoluta satisfacción e tranquilidade este paso, que a Xunta seña a titular da maior instalación industrial que hai agora mesmo disponible en Galicia. Non? Polo que significa de poder albergar un proxecto industrial de calado que xere moito emprego para toda a comarca. Non? E, por tanto, eso está feito. Leva, como digo, meses conseguilo, é a nova suficiente como para poder disfrutar e celebrarla, porque significa algo moi positivo. Non? Pero despois seguramente virá algo máis, pero dentro desa prudencia que ten que caracterizar a implantación de un proxecto industrial, nunha instalación industrial que acaba de ser adquirida, insisto, é dicir, eu teño a capacidade moi corta de poder contar sin poder facer dano a unha serie de proxectos que están agora mesmo en riba da mesa e que, como digo, espero que se vayan concretando nas próximas semanas. Non? No caso do que distí, efectivamente, pois no seu momento informaremos, pero, insisto, eu creo que o feito xa de que este escriturada a adquisición por parte da Administración Autonómica, a Xunta de Galicia, da maior instalación industrial que hai baleira agora mesmo en Galicia disponible, e sobre todo aquí nas Pontes, pois para mí é un motivo de tranquilidade enorme. Non? Claro, do lado está as administracións, pero do outro lado están empresas privadas que as multinacionais, se algo fan, é que eu entendo que non comentan, o que fan é promover e executar proxectos. Nese camiño estarán, claro. Claro, aparte que, oye, eu creo que nos xa temos algunha experiencia en xestión de grandes proxectos, moitos deles están a punto xa de, por fin, de ser autorizados, outros que intentaron con moi boa fe implantarse nas Pontes pois, por falta de permisos, de autorizacións, non chegaron a instalarse, por tanto, hai que ser prudentes, non? Cando un proxecto chega ás Pontes, por moi relevante que seña, digamos que a responsabilidade é compartida, non? É o éxito de todos, non? Cando un proxecto que o intenta e de boa fe non chega a implantarse nas Pontes, a culpa é compartida e tamén a responsabilidade de todos, non pode ser que te atribúas un éxito en unha derrota e viceversa, non? Creo que o que hai que facer é pelexar con todo o que teñas, con todas as armas que teñas, unha delas é a coordinación con outras administracións, outra é a determinación, ser teimudo hasta o último segundo, porque hai moitas localizacións posibles para proxectos industriais. As Pontes é un lugar máis, non?
Decir, o mundo é moi grande para unha multinacional, non? Europa é enorme para unha multinacional. Pode escoller ubicarse en Nantes, en Lisboa, ou ubicarse en Castellón, ou en Tarragona, non? E, bueno, pues se decide ubicarse en As Pontes será por distintos motivos que no seu momento a propia empresa explicará por qué, ou as propias empresas explicarán por qué, non? Para poder afrontar un grande proxecto estratégico para a vila, xa falábamos, volví a decidir, que tedes que ir da man goberno municipal, autonómico, estatal. Aí, por exemplo, agora co tema de ENCE, toca Consello Consultivo, o seguinte paso. Aí sí que os pasos foron moi firmes ata agora. Sí, bueno, de ENCE falamos con total claridade e transparencia, porque os pasos están sendo xa no ámbito administrativo, é dicir, xa están, digamos que na cinta administrativa, que significa que vai avanzando paso a paso, un proxecto moi complexo, con inversión de máis de 300 millóns de euros, que conlevou o outorgamento e tramitación dunha concesión de auga dende o lago, conlevou a declaración e tramitación previa dunha declaración de impacto ambiental, co que lo significa en canto a tempo, sobre todo, dificultade, conlevou a tramitación e a consecución dun documento clave para a súa ubicación como é a autorización ambiental integrada, e, polo tanto, toda a parte ambiental está absolutamente resolta, non? Nos queda única e exclusivamente o pase pola Comisión Provincial de Urbanismo e xa o Consello da Xunta de Galicia, que esperemos que ao longo deste brau xa autorice esta inversión de ENCE, que ademais está apoiada polo Ministerio de Transición Ecolóxica con 24,5 millóns de euros para a súa implantación aquí en Galicia, aquí nas Pontes, que é verdad que esta planta de biofábrica lleve moi ben, tendo en conta que a carestía, o encarecemento de todos os prezos que hai na construcción, lóxicamente tamén vai encarecer este proxecto. Entendo que estes 24,5 millóns de euros axudan a aliviar un pouco a carga que supón este incremento, non? Pero moi pendentes de que ese proxecto poda xa pedir ofertas e arrincar canto antes, porque, bueno, está nas mans agora mesmo de Industria e de Urbanismo da Xunta de Galicia, porque a parte do medio ambiente xa está resolta. O Concello o único que tiña que facer era autorizar o paso por unha parcela a propiedade municipal, fruto do convenio con Endesa no ano 2016, suscrito no 2016, que nos adscribe unha serie de propiedades no entorno do lago, e por esa propiedade pois se constituye unha servidumbre de paso para o que é a conducción de auga, de captación de auga dende o lago ata o parque de carbóns de Sá, que é onde vai albergar en 440.000 metros cuadrados de chan industrial ENCE a súa biofábrica. É normal que sexamos ambiciosos, é normal que sexamos optimistas, pero claro, cando falamos de grandes multinacionales, de grandes empresas, non debemos esquecer que van vencelladas a cadeas de suministro. Aí estamos falando dunha baza moi importante porque ten un impacto moi positivo tamén no emprego local toda esa cadea de suministro que vai axacente ás grandes nomes. Sin dúbida, non? Falamos de que ENCE vai a mover ao ano máis ou menos unhas 700.000 toneladas de madeira, digamos de materias primas, algúns dos proxectos que se van a ir coñecendo nas próximas semanas ou meses tamén mobilizan bastantes miles de toneladas, que vai a supoñer pois, un aliciente importante no emprego indirecto no que se refire ao transporte e despois a industria pesada, non? No que se refire ao mantenimento predictivo, correctivo das instalacións, tamén, como ben sabemos, conleva a contratación de emprego auxiliar. Por certo, en proxectos industriais todos eles, que teñen unha garantía de prioridade, de priorización, como non pode ser de outra maneira, as persoas que foron afectadas por transición xusta. É dicir, a xente que perdeu o seu emprego cando pechou a central térmica está suscrito e por escrito esa priorización, non? Igual, lóxicamente, que a xente que, digamos que por eres de distinta índole, tamén perde o seu emprego nos últimos anos, non? Por tanto, estes proxectos van a ter esa priorización e creo que temos que dedicarlle moito tempo e intensidade ao cumprimento dese compromiso, non? Por tanto, vai a traccionar emprego directo e indirecto, vai a traccionar outros sectores como é a da vivenda, da construcción, e que empeza xa a ser un problema agora mesmo nas Pontes, despois de 20 anos sin ter que reflexionar sobre ese problema de forma urxente, e agora mesmo xa estamos nelo, cun plan de vivenda, en conversas coa Xunta de Galicia, nun plan de vivenda que, digamos, ten radiografiada cada barrio e cada edificio do pobo, nun documento que foi o primeiro plan de vivenda que se redactou en Galicia hai 2 anos por parte completamente do Concello das Pontes
e que nos permite saber exactamente a capacidade que ten as Pontes para albergar máis poboación, unha poboación que está medrando a data de hoxe, datos do último padrón municipal, e que vai a seguir medrando, non? E, polo tanto, crece a población, medra tamén o emprego. O venres pasado estiven de visita en Delicias Coruña, xa son 260 persoas traballando, non? O obxectivo en 2 anos máis son ser 400 persoas. Hai moita xente que traballa ali, pero non vive nas Pontes. E esa realidade é unha realidade que é un clásico nesta vila, non? En Insa das Pontes era o 40%, o resto do 60% era de fora, non? E isto se repite en algunhas das fábricas que están nos nosos polígonos, non? Esa capacidade de, digamos que, de retención de poboación que non é doada, a pesar de que o catálogo de servicios nas Pontes é amplísimo, é moi rico e, ademais, nunhas condicións económicas moi ventaxosas, o prezo da vivenda é inferior que pode ser na costa. A pesar de eso, é difícil de reter a esa xente, porque é verdade que temos unhas boas comunicacións con unha moi boa parte da comarca, tanto do interior como da costa, que permite que a xente vai e veña a traballar dende o seu lugar de origen. É comprensivo, igual que hai xente das Pontes que vai a traballar a Villalba cada día, basicamente, entre Pinares, non? Por tanto, ou a Somozas. Por tanto, unha realidade, digamos, de mobilidade xeográfica laboral que está para quedarse. É moi difícil que, por moita oferta que faigas ti de servizos, renuncien a estar donde están os seus pais ou avós, que lle cuidan ás veces os cativos, ou acompañan as persoas maiores, ou donde eles mesmos teñen ubicada pois a súa vida familiar, non? Por tanto, non é doado deslocalizar esa vida familiar, pero non vai a ser por non intentalo. O certo é que a demanda crece enormemente nas Pontes en canto a vivenda, o prezo está subendo en canto a alquiler e en canto a adquisición pois moi considerablemente. O lago está exercendo un efecto que cada verán vai a máis. Nos encontramos con empresas especializadas no sector inmobiliario de fora de Galicia comprando edificios completos nas Pontes xa para como inversión, familias de fora de Galicia adquirindo inmobles aquí nas Pontes tamén para disfrutalas no verán, no lago e nas playas que están preto da nosa vila, que son moitísimas. En 20 minutos escollemos un elenco variadísimo, no? de playas tranquilas, playas bravas, e, por lo tanto, estamos nunha ubicación que sempre dixemos que era perfecta, pero creo que o boca a boca e o efecto do arrastre do lago está acelerando moito este proceso, non? Por lo tanto, agora mesmo unha das nosas preocupacións máximas é a vivenda, non? A vivenda que a xente poida, cos seus ingresos, ás veces monoparentais, poidan sufragar unha vivenda digna para, digamos, vivir a súa vida, non? E, por outra parte, aquelas persoas que queren adquirir, que se chegan a nós e que esperan que contratistas faigan vivenda nova para adquirir unha vivenda nova, non? Xente que quere adquirir unha vivenda nova e tamén ten dereito a elo, non só verse condeados a comprar unha vivenda de segunda man, non? É dicir, que é perfecto, pero hai xente que prefere diseñar a vivenda, digamos, ex novo en plano, non? Por tanto, estamos nese escenario. Eu espero que pronto teremos novedades. Vamos a poñernos de forma urxente coa elaboración do registro de demandantes de vivenda, de protección, e saber exactamente cal é, digamos, que a lista de espera de xente que está disposta a adquirir unha vivenda, porque hai algúns mecanismos e fondos públicos estatais do Plan Estatal de Vivenda aos que podemos acollernos, e queremos facelo con certa urxencia para dar cobertura a esa xente que agora mesmo non ven as súas necesidades cobertas, non? Un tema que, como ben decías, hai anos xa que estivo abordando con diferentes comparecencias aquí nas Pontes. Seguramente moita xente que veñase nos proxectos precisará desa vivenda, pero para ter esas novas empresas, grandes ou pequenas, é necesario o chan industrial. Lembremos que temos aí a baza de Endesa, que está pechada, que vai quedar un montón de terreno industrial, o máis inminente, co derrubo tamén neste caso das torres de refrigeración. Aí tamén hai anuncio oficial, o día 30. Ninguén di que Endesa non pudera propoñer o 16, como 14, como 20, pero evidentemente hai que ter un permiso, hai que falalo, e outra vez máis. Mentre se facía ruido, se negociou. Claro. A ver, hai xente que se dedica a facer ruido con todo, non? A poñer paus nas rodas para que avance. É moita xente de boa vontade que pois, está, digamos, que en estos asuntos de moi boa vontade, non? Pero sen información suficiente para, digamos, ter un criterio distinto, non? A ver, o derrube das torres de refrigeración forma parte dun proxecto de demolición
que pretende deixar canto antes digamos que libre ese espazo que é suelo industrial e, por tanto, podemos empregalo para albergar novas industrias que traigan máis xente, que creen emprego na localidade e que arrastre máis poboación para a nosa vila. Estamos neso, esa é a nosa opción prioritaria. A de outros pode ser montar un museo aí e que veñan 100 personas ao ano, que seña ruinoso, que non sei que non vai a manter, pero teñen toda a legitimidade do mundo para pensar así. A nosa aposta é clara, é deixar liberado ese chan, respetar o ben de interés cultural que é a chimenea, pero de forma compatible co desenvolvemento de forma urxente e planificado coa Xunta de Galicia dun chan industrial que son 500.000 de metros cuadrados que pode albergar moitísima máis industria, dar tamén saída a proxectos pequenos, medianos e grandes que xa a data de hoxe están pedíndonos na nosa porta a posibilidade de empregar ese chan. Salvar, evidentemente, o que ten sentido salvar para nós, que son as naves que ten a central térmica. A nave de servicios xerais, a que está, digamos que, para a xente que non coñeza, que está cerca da Rotonda dos Patos, chamada Rotonda dos Patos, ou na zona sur, o que son as naves de mantenimento mecánico e a nave de almacén de Endesa. Son naves que están moi ben feitas, digamos que con todas as garantías e que están en perfecto estado de mantenimento. E, por tanto, demoler eso sería un error, eso sí que sería un error ilóxico absolutamente. Por tanto, cando este ruxe de que si Endesa pon o 16 para afrentar as Pontes, non. A ver, non. Endesa en Madrid, que se o 16 ou 18, lle dá absolutamente igual. O certo, falando con coñecemento de causa e con rigurosidade, o día 16 está establecido porque fixar a data de demolición é moi complexo, non é demoler sin máis. É que eso significa que o parque de transformación de alta tensión que hai detrás da central térmica ten que pararse. E de ese parque de transformación nútrense enerxéticamente industrias como Alcoa ou como Megasa en Narón. Imaginemos o que significa parar eso para poder demoler as torres. Por tanto, aproveitaban unha pequena ventana de oportunidade que se daba ese día 16 porque Megasa estaba en obras e, por tanto, non funcionaba ata o día 22. Había posibilidade do día 22, pero xa lles dixen, cando nos trasladaron o día 16, que o sentía moito, pero que íbamos a intentar poñer todas as pegas posibles para que o día 16 non fora. Xa o dixemos oficial e oficiosamente a representación de Endesa, que había que buscar outra saída. Ao final, falamos nós persoalmente con Rede Eléctrica, falamos nós persoalmente con Megasa e con Alcoa, para que se buscara unha ventana de oportunidade que finalmente se dá o día 30. Por lo tanto, ese día 30 haberá unha demolición hipercontrolada, sísmicamente, en canto a emisións pulverulentas, en canto a ruidos, que está absolutamente, digamos, tutorizada polas administracións competentes, terá unha cortina de auga para evitar o polvo, terá elementos de protección para que non salte ninguna pedra máis alá do que o contorno das propias torres. Bueno, nada que non se hubiera feito xa en todas as centrais térmicas de España que demoleron as súas torres de refrigeración de forma ordenada, controlada e autorizada. Así vai a ser nas Pontes e o día 31 naide falará desto xa. O que pasa é que si é certo que é un protocolo absolutamente estricto, máis incluso do que a xente pode estar pensando. Falamos da seguridade de demolición non de dúas, nin de unha torre, sino de 4. Te dicías que houve máis, claro, pero a envergadura das Pontes é outra cousa. Hai torres que se tiraron de algunha central que non tiña maior envergadura que as nosas 4 torres, por exemplo, respiración. No, pero outras máis ou menos eran iguales. Quer dizer que, ao final, o procedimento é o mesmo, da igual 3 que 4 ou 4 que 5. Ao final, en un recinto industrial, hai algunha vivenda cercana que xa está, digamos que, contactada a través da propia empresa de demolición, son expertos na materia, hai estudos sísmicos feitos para que non afecte a propia cimentación da chimenea, porque, oye, ten un expediente BIC a punto de resolverse, por tanto, hai que protexelo. Esa cimentación, creo que, sinceramente, confío plenamente na xente que se dedica a isto. Bueno, eu entendo a curiosidade, non entendo outras actitudes, pero o certo é que en toda España as outras decenas de centrales que se derrubaron, algunha moi considerable como Ponferrada ou como Compostilla, non houve o máis mínimo problema, e aquí tampouco vai haber.
Pois xa para pechar, Valentín, quédanos tamén outro tema que o mellor non ten tanta relevancia mediática, pero que é moi importante para As Pontes. Estamos falando da Casa do Mel. O fío cabo Casa do Mel era un totum revolutum ali, era un museo no que logo se daban talleres, no que logo pois, se comercializaba medianamente o mel. O acordo que sinastes Deputación e Casa do Mel vai cambiar absolutamente a percepción que temos dele e, sobre todo, abre moitísimas portas. Sí, absolutamente. A Casa do Mel é un centro apícola que dirixe magníficamente Manolo Ferreira, un veciño das Pontes, pois que leva feito un traballo aí inconmensurable, un proxecto que arrancou co apoio do PRODER e do Concello das Pontes no seu momento, e que pretendía ser, pois, en principio, un museo, por unha parte, e por outra parte, un lugar de encontro da apicultura local, non? Agora mesmo, despois de dúas ampliacións, despois da consecución de registro sanitario e dunha sala de elaboración co apoio económico do Concello das Pontes, porque están en instalacións municipais, pois o certo é que xa se converteu na referencia apícola de toda Galicia, non? É dicir, onde todo apicultor quere estar, onde hai 800 apicultores asociados e producindo ano a ano, vendendo toda a súa produción e comercializando a súa produción a través da Casa do Mel, e con accións comerciales como que, por exemplo, todas as cestas, as decenas de miles de cestas de Nadal de Inditex, por exemplo, levan Casa do Mel, por exemplo, non? Levan mel da Casa do Mel no seu interior, non? Pois estamos a falar de que xa hai preto de 20 persoas vivindo profesionalmente da produción apícola e vai ir a máis, non? Por tanto, as súas necesidades necesitan máis espazo, necesitan lugares de almacenamento, necesitan unha tenda para atender as centos de persoas que ali acuden a comprar mel e os seus derivados, necesitan unha zona de procesado ampla, unha zona de, digamos, de acceso posterior tamén segura e cómoda, e, por tanto, o que fixemos foi, o Concello das Pontes adquiriu a parcela e a vivenda que está colindante a Casa do Mel, unha vivenda pois que vai a ser mantido que é o frente da mesma, que é unha vivenda de pedra preciosa, e despois construirase unha nave aproveitando toda a edificabilidade da parcela, que significa unha inversión de 380.000 euros, dos cales o Concello das Pontes aporta 355.000, perdón, a Deputación da Coruña 355.000, non? Falamos de que o volumen de produción vai ser moitísimo maior, a capacidade de albergar a produtores e transformación desa produción vai a ser moito maior, a capacidade de diversificar produtos distintos á mel mesma en bruto vai a ser moito maior, a capacidade de almacenamento, de conservación, en definitiva, de operar de un proxecto pois, que naceu dunha pequena idea e hoxe vai adquirir un volumen considerable, porque entendemos que hai que diversificar a economía, a industria nas Pontes sobre todo, non? Pero no concello máis grande da provincia, onde o sector forestal cada vez ten máis peso, donde o sector agrario e gandeiro pois tivo moito peso e foi a menos coa irrupción de Endesa e da Calvo Sotelo, hai que recuperar o rural, e o rural depende en boa medida de que a produción agraria pois puxe, non? Acabamos de iniciar unha serie de conversas coa Oficina de Extensión Agraria de As Pontes, que está sempre disponible para nós. Fixemos unha reunión para emprendedores e emprendedoras no ámbito rural, hai escasos 20 días na Casa do Peso, e queremos seguir facendo labor de concienciación de a complementariedade económica que ten a agricultura nas Pontes e tamén o liderado e protagonismo que pode ter na economía familiar do rural a implantación de actividades agrícolas e tamén gandeiras. En gandeiras, no sector da carne sí que temos máis experiencia, hai algunha explotación xa considerable, hai emprendedores de aquí das Pontes, tanto en Ribadeume como San Pedro de Eume, que están, digamos que, apostando moito polo seu negocio no sector da carne, e a verdade é que nos fai sentir pois, moi orgullosos e intentar axudarlles no que poidamos para que, de alguma maneira, teñan plataforma e teñan pois, axudas públicas no día a día, me refiro, para que a súa labor seña rendible e factible, non? Ahora sí prometo que rematamos, Valentín, pero estamos a prácticamente unha semana do inicio oficial das festas, estamos xa realmente co programa das festas en marcha. Onte estaba aquí Lorena Tenreiro falando desas festas do Carme da Fraga. Aproveitamos que estás aquí para invitar a xente a disfrutar da festa deste ano.
Pois sí, a verdade que son as festas, eu creo que moi ben organizadas polo Departamento de Cultura, con Lorena ao frente, non? Coa colaboración de distintas entidades, digamos, do tecido cultural e asociativo de As Pontes, co protagonismo do que son, lóxicamente, a novena e todo o que ten que ver pois, coa procesión do Carmen, de subida de baixada, e as verbenas, e, por suposto, a fraga, non? Darlle, pois, as grazas a todos os que traballan do Servizo de Obras, do propio Concello Xeral de Protección Civil, da Policía Local, tamén darlle as gracias aos veciños do Barreiro e da Fraga polas molestias que lle xera, lóxicamente, a Romería da Fraga dende sempre, que soportan estoicamente, e animar a xente que disfrute destas festas pois con ilusión, con gañas, porque vivir é, francamente, o máis importante que temos entre todos e todas, e despois daquela pandemia, cada festa que vivimos é un regalo que nos dá a vida, e creo que estas festas van a ser unhas festas, pois, francamente alegres, non? Pois a disfrutar das festas temos o convite da máxima autoridade das Pontes, de Valentín González, o que temos que agradecer a súa presencia, pero xe permitideme que faga especialmente porque a xente non sabe o que significa ser alcalde, o máis duro que non. El tampouco sabía que as cousas máis duras e vir a televisión local a 30 e pico grados con estes focos en riba máis de media hora. Así que grazas, Valentín, e agora a refrescarse. Grazas a vos. Ata mañá logo.